Pois de novo estamos con todos vostedes, damos a boa noite e a benvida a Anxo Núñez, portavoz do BNG no Concello de Outes. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, encantado de estar aquí. Bueno, encantado de que veña por aquí de novo e que, bueno, que poidamos analizar toda a situación municipal. Vostede de Semana Santa, moito, pouco ou moitísimo? Bueno, de disfrutar un descanso debidamente, todos somos amigos e, dende logo, a cultura e o patrimonio que temos de todo tipo, tamén o religioso, pois tamén é algo interesante a disfrutar. Bueno, como empeza, como vive, que valoración fai desta semana que onte nos empezaba co caso Kitchen, o macroxuicio, e hoxe o caso Mascarillas. Como se dixire isto, non como político e como ciudadano sin a mochila política? Ben, bueno, evidentemente o que se busca, e esperemos que haxa, é xustiza, evidentemente. As responsabilidades que se exercen dende a política e dende tamén calquera outro tipo de traballo, porque todos os traballos teñen as súas responsabilidades, pois teñen que ser exercidas dende o interés público e non dende o interés particular e privado. E, por lo tanto, se hai calquer tipo de enriquecemento, ou no caso, por exemplo, da Kitchen, de uso do aparato do Estado para reprimir justamente ir en contra de formacións políticas adversarias, pois iso é algo totalmente inaceptable que ten que ter a caída do peso máis contundente da xustiza en Río. E enterouse da noticia de que a Audiencia Provincial da Coruña non ve indicios para procesar o exconselleiro Villares por agresión sexual? Non vin nada. Bueno, entrou esta mañá en última hora. Non vin nada. Que valoración fai desta noticia, aínda que este auto, digamos, que poida ser recorrido, pero, bueno, nin a Audiencia nin a Fiscalía? Bueno, como non o lin, non podo opinar. Que lle parecería esta noticia? O que entendo é que, en tal caso, a vítima terá que recurrir e, polo tanto, se non ve indicios, pois ao mellor pode haber algún problema na fase de instrucción e iso, en tal caso, esperemos que si é culpable, que si que haxa un avance nese caso. Que espera do debate do Estado da Autonomía que empeza mañán? Pois espero que se debata de verdad, en primeiro lugar, e eu penso que, polo menos dende a nosa formación, iso é algo que intentamos facer de maneira constructiva, pero tamén ver cal é a realidade do país sen edulcorantes e sin facer propaganda. É dicir, haberá aspectos positivos, como non pode ser de outro xeito, pero hai moitas cousas moi mellorables neste país e moitas cousas que van moi mal e que se están xestionando moi mal dende a Xunta dende fai moitos anos. O goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia deixanos unha década perdida, bueno, máis dunha década perdida de investimentos, máis dunha década perdida en avance de servizos públicos que se podrían ter xestionado, de transferencia de competencias que houve fai pouco, pero que durante moitísimos anos non houve ninguna transferencia á autonomía, por lo tanto, pois agardo que se poida sacar e que a cidadanía poida sacar unha boa conclusión dese debate. Imos a Outes, non? Hai que ir a Outes porque vostede ven como portavoz. Encantado, como non podía ser de outra maneira. Bueno, e entón temos que empezar por unha valoración de a situación política que está hoxe en Outes. Como a ve vostede? Ben, a situación política que temos en Outes é unha anomalía, porque despois dos resultados das eleccións municipais de 2023 había unha maioría de forzas políticas de esquerda, en concreto de forzas políticas que se presentan ás eleccións como alternativa ao Partido Popular, e resulta que polo capricho e os intereses partidistas duns e polos intereses persoais doutros, pois houve un quebro coa vontade dos veciños. Traicionouse por completo o que os veciños decidiron e agora hai un goberno apoiado por un tránsfuga que xerou unha inestabilidade política en Outes que para min é intolerable e que ademais atrasou e bloqueou moitas das iniciativas que se estaban poñendo en marchas, o que, en definitiva, no que se traduce é nunha peor xestión para os veciños e en oportunidades perdidas para os veciños de Outes que se podían ter tramitado neste tema. Refrescamos os datos para a audiencia. Nas pasadas eleccións do ano 23, este foi o resultado. Partido Popular 6 concelleiros, Compromiso 4, BNG 2 e Partido Socialista 1. Partido Socialista ahora, vostedes gobernaron
ano e pico, hasta febreiro do ano pasado, non? Hasta fai un ano. Hasta fai un ano. Hasta fai un ano aproximadamente, vale? Gobernaron ese tripartito, Compromiso, por Outes, BNG e Partido Socialista. Que pasou co Partido Socialista para salirse do goberno e apoiar o Partido Popular? Boa pregunta. E co Partido Socialista en concreto non pasou nada, porque a cuestión aquí non é o Partido Socialista, a cuestión é o concelleiro tránsfuga que traicionou os seus propios votantes e tamén ao partido polo que se presentou ás eleccións. Porque eu son dono da miña opinión persoal, pero eu son concelleiro do BNG, e polo tanto eu teño que defender as posicións e as ideas polas que me presento ás eleccións. Iso é algo que cae de caixón, mano. Pois neste caso, o concelleiro José Antonio, pois, movido polos seus intereses ou sabe Dios por que motivos que non aínda seguimos en coñecer a día de hoxe, pois decidiu apoiar un goberno do Partido Popular cando en ningún momento, e isto xa o dixei claro no seu momento, xa o falamos cando foi toda esta situación, pois cando en ningún momento amosou a máis mínima problemática ou o máis mínimo ultimátum dentro do goberno. De repente, un día dimite do goberno, manifestando públicamente, e así están na prensa desos días, que el quería ir á oposición, estar na oposición para defender mellor as súas posicións, non sabemos moi ben cales, e unha semana xusto despois presentou unha moción de censura. Home, pois efectivamente aí houbo algo, pero dende logo non foi un problema do goberno. O goberno de coalición estaba funcionando perfectamente, de feito, por poñer un exemplo, no último ano que estivemos gobernando, o Concello chegou a récord de licitacións nos últimos anos, chegando a ser dos que máis contratacións de obras e investimentos estaba facendo de toda a comarca, ao que maior variación tivera con respecto ao exercicio pasado, e dende que entraron eles, pois tivo un descenso absoluto de menos do 73% con respecto ao período no que estivemos nós. Iso que amosaba é que había vontade política, que había bo entendemento, que se estaban sacando as cousas adiante. Me gustaría que fixera tamén unha valoración sobre Manuel González, que foi alcalde, e vostede tenente alcalde nesta legislatura hasta febreiro do ano pasado, o líder de Compromiso, portavoz e líder de Compromiso por Outes, que nos dixo aquí no pasado 30 de decembro que, lóxicamente, que non se iba a presentar, que deixaría a portavocía e que non se presentaría ás eleccións do 27. Que valoración lle fai a un home que para Outes nos últimos máis ou menos 20 anos foi un baluarte político? Eu penso que, bueno, a acción política que fixo define moito mellor do que eu poida facer aquí, pero dende logo no que ao acordo e o tempo que estivemos gobernando conjuntamente, o que podo dicir é que tivemos un trato excelente, que houve un entendemento e houve vontade de decisión tanto pola nosa parte, pero tamén pola súa, de chegar a entendementos, cousa que é para o que estamos, porque en política estamos para chegar a acordos entre todos, non só entre partidos ou na corporación municipal, sino cos propios veciños, e iso é, para min, o lado positivo da política, intentar entendérmonos entre todos e buscar cales son as mellores maneiras de xestionar o público e de mellorar a vida de todos, ou polo menos esa é a intención, e polo tanto eu penso que Manolo neste sentido pois foi moi bo alcalde nese sentido, porque non tivemos, polo menos no tempo que estivemos gobernando con el, queixa algunha a ese respecto. Bueno, e a valoración da xestión desde febreiro do ano pasado para cá, un ano e pico, do novo alcalde de Francalo? Pois eu creo que a noite e o día, ou máis ben o día e a noite. Houve un empeoramento en moitos sentidos, en algunhas cousas pois mantéñense máis ou menos, noutras restouse, e noutras directamente non hai xestión. Nós o que vemos é que hai bastante improvisación, e non hai proxecto nin ambición de futuro, non presentaron nada máis que cuestións de mantemento e nin siquiera iso están facendo ben. Hai que refrescar, porque eu creo que é importante o contexto. O Partido Popular estivo facendo durante os poucos anos no tempo democrático que temos, que estivo na oposición, basicamente dedicouse a dúas cousas, a dicir que había un derroche de diñeiro público que iba pouco menos que entrar o Concello na bancarrota, e que había unha xestión terrible no que o administrativo se refire. Pois todo o contrario. É dicir, o que criticaron foi justamente o que foi a peor. Por exemplo, eles decían que había un derroche
terrible que non había cartos nas contas, o propio alcalde nun informe que se presentou no ano pasado, asinado polo seu puño e letra, elaborado polos servizos técnicos do Concello, recoñecía que no 2024 houve un resultado positivo do orzamento. É dicir, que non houve un problema económico en ningún momento mentras nós gobernamos. O propio alcalde recoñece que había remanente no momento da moción de censura e que houve un resultado positivo, como dicía, do último orzamento que xestionamos nós. Pero, justamente, no que a obras, mantemento, desbroces e todo isto se refire, que era o que eles decían, hai declaracións que a mí me parecen vergonzosas, que fixo o señor Francalo na prensa pouco antes da moción de censura ou despois, que viña dicindo que a Brigada de Obras estaba metida nunha cova porque nada se facía en mantemento, bueno, unha exageración moi evidente, pero resulta que ese mesmo ano recortou 80.000 euros no diñeiro que se pode empregar para baches, para desbroces, para arranxos e melloras en luminarias, é dicir, en mantemento e en cuidados dos espazos públicos, e o que demostra é a farsa de toda esta moción de censura, porque aquí eles justificaron esta moción de censura primeiro no abandono, que era mentira, demostrámoslo, como dicíamos, na gran cantidad de obras que deixamos aprobadas, que se están facendo agora moitas delas, e justamente eles son os que agora están intentando lucir estas obras, e, pois como dicía, neste tipo de cuestións. Por non dicir, que é o exemplo máis palmario, que o propio texto da moción de censura era un copia e pega calcado que se usou noutros concellos, como por exemplo na moción de censura de Ribeira. E isto, pois, di moito máis de quen fai a moción de censura do que eu poida dicir. Orzamentos para este ano aprobados en dicembro, non? Que valoración fai deles e que... Bueno, son uns orzamentos que realmente non son, digamos, novedosos en moitos aspectos. Houve unha inflación que nós ainda estamos esperando a que nos responda o motivo polo aumento en concreto dunha previsión de ingresos. Eles aumentaron 200.000 euros os ingresos en concreto no imposto de construcións. Non nos dixeron en ningún momento a que se debía isto, non había ningún informe de urbanismo que respaldara ese aumento. Nos pedimos acceso á documentación, non se nos concedeu aínda dende xaneiro, polo menos, que se solicitou, e, polo tanto, bueno, o importante ao final dos orzamentos, primeiro, é ter unha previsión do que se vai facer e executala, porque de pouco, como dicía antes, de pouco vale ter un orzamento aprobado en decembro, se despois a actuación de goberno é errática e, como dicía, recortas a mediados de ano 80.000 euros en mantemento para mover a outra área porque te veches un desfase excesivo e non estás atendendo o que realmente queres atender, non? Por dicir que, por exemplo, en decembro, a vez que se aprobaban os orzamentos, aprobáronse unha serie de obras para o Plan de Obras e Servizos da Deputación, entre as que iba a pavimentación da estrada que pasa pola parroquia de Tarás, 80.000 euros de investimento, pero resulta que o mes seguinte chéganos a oposición, porque se leva a pleno, a aprobación da auditoría da rede de saneamento, onde se descubrimos, e así o comentamos no pleno, que justamente esa estrada había que arranxar pois a inmensa maioría da tubase para evitar filtracións das augas, que están metendo moita auga da chuvia na depuradora, que sería un arranxo de 200 e pico mil euros. Pois ben, evidentemente, como dicía, e como hai esta improvisación, eles aprobaron unha obra que non contemplaba este arranxo e aínda non sabemos como van facer, porque ou ben executan a pavimentación e despois cortan para tapar, o cal é un desastre económico e de xestión de recursos, ou ben teñen que modificalo, e agardamos que máis ben se faga o contrario. Pero este tipo de cuestións que poden parecer fortuitas, realmente o que amosan é que non hai un coidado na xestión, nin hai un rumbo no Concello a hora de xestionar as cuestións. Acabamos de salir do inverno e, ademais, este inverno cheo de borrascas. Empezou a Semana Santa, con bo tempo, casi estamos xa un tempo primaveral e tal. A pregunta e a cuestión, que se está facendo dende o Concello na reparación de pistas, nos bacheos, nos desbroces, na limpieza de pistas, de sendeiros, de sendas, de praias, como se están as praias do Concello de Outes
de limpeza para este Semana Santa que acaba de terminar. Bueno, contenos un pouco, cal é a súa valoración? Bueno, como sempre, é mellorable, en calquera caso, o que se está a facer é o cos recursos que hai. Nós o que vemos, por exemplo, comentaba fai pouco o recorte que se fixo ano pasado, ou que non se executa dos cartos que hai nos orzamentos para este tipo de cuestións, pero é que tamén temos detectado que moitas veces non se están cubrindo as baixas por vacacións ou as baixas en xeral de persoal que é pouco no caso do noso Concello e, polo tanto, notase moito a hora de arranxos, de bacheos e de desbroces. Despois, moitas pistas tamén están esperando actuacións que nós deixamos aprobadas e, polo tanto, bueno, pois aí notase, dende logo, este inverno tamén foi moi malo, e notase moito que fai falta pois eso, unha coordinación e unha planificación previa, porque mentre chove non se pode facer, pero pódese planificar e, polo tanto, ter xa determinadas cales son as prioridades, que é o que justamente non se está facendo. E dende o punto de vista, bueno, acabamos de falar de turismo con José Luis Vilanova, tamén coa alcaldesa de Marín, que hoxe estuvo connosco. Outes ten moita parte de ten unha parte de playas e unha parte de turismo e, lóxicamente, pues, non sei se a capital é o Freixo, pero non me quero meter eu en charcos. Sí, o sea, un pouco unha polémica na que non nos vamos meter. Bueno, eso si se mete vostede, pero No, se non, con respeto... Ademais, eu son dos dous sitios, son tanto da Serra como do Freixo. Con respeto a todos os veciños de Outes, non quero eu decantarme por aí, pero que se está facendo ou que necesita o Concello de Outes para potenciar o turismo, porque, ao fin e ao cabo, son ingresos e movimento de economía. Sí, mira, nós o que temos claro é que temos un concello con moito potencial, así o vemos dicindo dende sempre. Temos un concello en todas as parroquias, máis alá de centrármonos en concreto en algunha. Temos un concello riquísimo, tanto en paisaxe como en patrimonio cultural, inmaterial, religioso. Temos un patrimonio espectacular e temos moito que ofrecer. En calquera caso, aí o que había que facer é retomar o traballo que estábamos facendo justamente na promoción, que había unha mellor promoción sustancial que fixemos no tempo que estivemos no goberno, estivemos en calquera caso coordinándonos co sector, porque ao final de pouco vale que o Concello impulse iniciativas se non hai unha coordinación co sector para que realmente poida redundar, porque o que nos interesa do turismo, polo menos ao BNG, non é atraer visitantes en sí, sino que ese efecto de visita teña unha repercusión positiva para os veciños, que axude a mellorar a economía local, que axude a xerar emprego e que axude a, en definitiva, deixar cartos no noso Concello. E aí hai moito que facer. Por exemplo, nos últimos anos viñese facendo o concurso de tapas, que estaba funcionando moi ben, que era un revulsivo na hostelería, na economía local, facíase a finais de novembro. Bueno, pois o ano pasado o novo goberno non o fixo e ainda seguimos sin ter absolutamente ninguna previsión de que se vai a recuperar, o cal nos sorprendeu, porque era unha iniciativa que funcionaba moi ben. Outras accións que se estaban facendo era pois conseguir, cando nós estábamos no goberno, fondos de outras administracións como da Xunta, que che di, pois mira, estes cartos poden ir para turismo, e só para turismo, bueno, pois conseguíamos esos fondos e facíamos actuacións. Nós fixemos, por exemplo, unha renaturalización dun parque público que hai en Vista Alegre, dun espazo que estaba moi degradado, e construímos un pequeno mirador para poder contemplar pois unha parte importante do noso patrimonio natural, como é a Xunqueira da Marea, e moitas outras cuestións. O que hai que facer é ter claro cal é o obxectivo, neste caso, no noso, é que deixe cartos aos veciños e poñerse a traballar, que é o que nos está facendo. E neste caso non se está facendo, non se está apostando por eso? Por? Non se está apostando por poñer en valor o patrimonio. Para nada. Eu non só as playas, que non sodes o concello que máis playas teño ou máis tal, pero si tendes montes, si tendes interior, tendes patrimonios como, non sei, a Ponte de Nafonso, quero decir que é un feito a destacar, que hai que ver e pasear por ela, non? Pois sí, é sorprendente ademais porque, bueno, había un bo ritmo... Rutas ou isto se están potenciando? Agora mesmo non... Estáse mantendo o que se Turismo deportivo, deixou... porque eventos deportivos si ten habido... Hai algunhas cuestións que se están mantendo do que deixamos en marcha, por exemplo, as camiñatas que disfrutan en gran parte os veciños, hai que dicilo, as camiñatas para posta en valor do patrimonio en Outense, que son unhas rutas guiadas na que se pon en contexto a visita, pero
pero realmente non vemos ninguna iniciativa, nin hai unha promoción real por parte do Concello. Ademais, cousa que sorprende porque o propio alcalde, Fran Calo, era presidente da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago, que se recuperou o Camiño de Santiago que pasa por Outes, e dende que eles entraron no goberno non hai absolutamente ninguna iniciativa por parte do Concello para aproveitar pois este atractivo turístico que deberíamos estar intentando facer funcionar en Outes, tendo en conta que é final de etapa. Pero, bueno, hai tantas cousas que nos están facendo agora mesmo. Bueno, imos ás parroquias, están ou xa nos quedan abandonadas? Como quedou o saneamento, como se está, abastecemento de auga, saneamento, servicios, bueno, pois nos quedan 4 minutos. Sí. Digamos que a axuda no fogar, bueno... A ver, no tema dos servizos municipais nas parroquias é moi mellorable, é algo que dende logo non se pode arranxar. Claro, non se pode arranxar nun mandato, e nós dende logo intentamos facer todo o que puidemos no pouco tempo que estivemos, pero hai que ter en conta como estaban as infraestructuras municipais cando o PP deixou de estar no goberno no 2019 e como se as atopou cando chegaron. No 2019, por ir á xestión do ciclo da auga, a depuradora principal que dá servizo a metade da poboación prácticamente do Concello non funcionaba. É que non funcionaba correctamente, non estaba depurando as augas como debería. E houve que meter un investimento de máis de 300.000 euros para que esa depuradora puidera estar en funcionamento. E fixeronse investimentos moi importantes en saneamento e moitos máis que hai que facer, pero de momento non hai un avance sustancial. Nós entendemos que esta é unha prioridade. E o primeiro que hai que facer é ter en funcionamento toda a rede de saneamento como é debido, porque ademais hai unha riqueza económica e tamén natural moi importante que temos na ría e que temos que cuidar, como é o marisqueo, entre outras cuestións, e isto para nós era unha prioridade e así o viñamos facendo, non? E a diferencia é a que quedou. Unha depuradora en funcionamento, unhas instalacións de saneamento melloradas, houve cambios en diferentes parroquias e melloras que había que facer, pero en concreto nas parroquias hai outra cuestión. Para vivir no rural, a día de hoxe, como en calquera lado, necesitas servizos de telecomunicacións que son imprescindibles, por exemplo, para xente que teletraballa ou para intentar atraer novos habitantes ou que a xuventude non marche do Concello, como é que ter unhas boas conexións, unhas boas telecomunicacións de fibra ou de telefonía. Nos xestionamos, fixemos aí un traballo moi grande coas compañías proveedoras e aumentouse case ao 100% na parroquia de Outes, onde prácticamente non había fibra óptica, e en moitos outros lugares, Cabanamoura era un deles que non había nin cobertura telefónica, apenas, había que ir fora como fai 30 anos, buscar o punto máis alto e non había nin siquiera ADSL funcionando, e deixamos fibra óptica e estábamos traballando en conseguir un convenio coa Xunta para poñer unha antena de telefonía das subvencionadas, das que sí que conseguimos poñer en dous lugares diferentes, unha en Santo Ourente, construímos unha antena a través dun convenio coa Xunta de Galicia en Santo Ourente e outra en Ró, para zonas moi deficitarias ou onde prácticamente non había cobertura móvil. E iso é algo que agora mesmo non se está facendo tampouco. Instalacións públicas, centros de colexios, centros deportivos, e rematamos un pouquiño, señor Núñez. Pois aí houve unha mellora moi notable nos últimos anos, porque o que se centrou, os esforzos centráronse principalmente en recuperar o esplendor ou polo menos mellorar e adecentar instalacións públicas. Por exemplo, nas áreas que nós xestionábamos directamente dentro do BNG, en Cultura, e deixamos dúas obras, bueno, unha obra aprobada en concreto que é moi relevante, que é o arranxo e adecentamento da planta superior da Escola Vella de Ró para a instalación da sede da Escola de Música Tradicional de Outes. Esta é unha obra moi importante porque, como saberás, agora estáse arranxando o colexio novo para a residencia de Adis Bismur e, polo tanto, a Escola de Música Tradicional quedou sin un sitio permanente para desenvolver as súas actividades. Por lo tanto, esta obra, que ascende a case 200.000 euros de investimento, pois vai supoñer unha mellora moi importante na infraestructura municipal, cultural, neste sentido, aparte de que dota unha parroquia particularmente poblada como é Ró dun centro sociocultural que ata agora non tiña. Outras obras que tamén deixamos nese sentido planificadas, pero que o goberno actual non executou ou non está executando por algún motivo que non entendemos, é unha moi urxente, que é o arranxo da escola da banda municipal, da escola de música municipal,
que ten unhas filtracións de auga terribles e que a día de hoxe, pois, bueno, sigue sufrindo estas cuestións, non? En fin, hai moitas cousas a mellorar, o que aspiramos en tal caso é a volver a gobernar nas próximas eleccións para poder continuar con ese traballo e, ademais, ir máis alá e poñer a Outes como referente dun concello donde temos espazos públicos ben cuidados, pero non só ben cuidados, agradables para estar, para disfrutar, donde o concello facilita e non dificulta a xeración de emprego e o emprendemento e, en definitiva, un concello do que xa estamos moi orgullosos, pero do que queremos estar máis orgullosos que nunca. Bueno, señor Núñez, ten vostede un minutiño, acabouse o noso viaxe, pero ten vostede un minutiño para decir o que vostede queira ou que quere que os veciños de Outes tomen nota. Bueno, eu creo que dixen moitas cousas xa neste sentido. En tal caso, a información está ao alcance máis que nunca da cidadanía. Eu que lle pido á cidadanía de Outes é que escoite e que contraste, sobre todo, a información, porque houve moito ruído con isto da moción de censura, xerouse unha tensión innecesaria, porque nos gustanos a convivencia, gustanos o entendemento con todos os veciños, e, por tanto, pedimoslle a xente que realmente se informe coa información que hai disponible e que saiba apreciar, efectivamente, este esforzo que facemos dende o BNG para facer propostas constructivas e mellorar o noso goberno. Por iso, esperamos ter nas próximas eleccións o apoio de toda a veciñanza para liderar ese goberno que Outes merece. Señor Núñez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Lle damos a boa noite e o emprazamos hasta unha vindeira ocasión. Encantado de estar aquí, espero estar moi pronto. Moitas gracias. E nós tamén, que veña pronto. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos. Con Anxo Núñez, portador do BNG no Concello de Outes, con José Luis Vilanova, presidente da Federación Comarcal de Empresarios da comarca de Arousa, e con María Ramallo, alcaldesa de Marín. Moitas gracias por estar aí. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Boa semana, chao, adiós, adiós, adiós.